clase de guerrilleiro non leva armas? Eso pensaría calquera que se cruce comigo cando faga unha marcha de horno. É dicir, polo día eu non podo ir armado por aí como se nada. Sin embargo, polas noites, o riesgo dun ataque, dunha emboscada, dunha delación é moitísimo maior. Pero polo día, se tuvera unha callada, ou un paraugas e unha boina, podería andar por aí e pensaríades, igual que ao principio do vídeo, que son un paisano, unha persona normal e corriente. Pero que clase de secretos oculta esta vestimenta? Non notades que estou en algo acampanado? Os guerrilleiros utilizaban no brao un uniforme moi simple, é roupa totalmente civil, un pantalón de tiro baixo, ancho, con doblez no puño do pantalón, que é moi típico dos anos 40. Despois utilizaban tirantes para sujetar o pantalón, xa que o uso do cinturón aínda non estaba, digamos que, democratizado. E por riba, no inverno, unha prenda de abrigo, unha camisa e unha roupa interior. Aquí está, señores, a roupa dun guerrilleiro. Como vedes, paso totalmente camuflado nas xornadas diurnas. Cando teño que moverme dun pobo a outro pueblo, pois vou perfectamente camuflado, un xersei que oculta o meu armamento, en este caso un doble portacargador para a miña pistola. Sin embargo, no brao, que as xornadas eran máis calurosas, ou igual que as noites, von armado como un combatente máis. Unha camisa de algodón con cuello de pico de lanza, que é un cuello moi característico de aquela época dos anos 40. E por riba levo o meu correaje, que ao quitalo convertiríame nun civil normal e corriente. E aquí temos o equipamiento básico dun guerrilleiro ciclista. Ahora, por riba desta capa inicial nunha marcha diurna durante o inverno, poñemos unha capa para tapar o armamento. Sin embargo, como poderedes comprobar, esta capa non oculta os bultos que hai debaixo dela. E, por tanto, cabería ter algunha pequena sospeita. Entonces, engadimos unha capa máis ancha e que abrigue ben e aísle da auga. Un abrigo ancho para cubrirnos do frío e así tapar o noso armamento. De tal forma que nunha marcha dunha casa a outra ou dun pueblo a outro paso totalmente desapercibido. Por que non? Vamos poñer uns guantes para aislarnos deste frío invernal. Moitas gracias e vémonos no próximo vídeo do grupo de figuración histórica Torre de Torés.